Continúa en estado grave un dos tres mozos que foron acoitelados este pasado martes nunha pelexa que se produciu na praza de Barcelos en Pontevedra. Hai 4 detidos por esta agresión cunha quinta persoa identificada que os investigadores agardan arrestar en breve. Dende o Concello explican que esta zona estaba sometida a unha vixilancia especial por parte da Policía Local por ser en un punto de trapicheo de droga. Que tal, saúdos? Esta pelexa desatou tamén a treboada política en Pontevedra co PP pedindo a dimisión do alcalde. Vémolo de contado despois dos titulares. O alcalde da Pobra reunirase mañá coas traballadoras do Servizo de Conciliación para explicarlles as causas que impiden a renovación do seu contrato. O Concello sacou a licitación o contrato para prestar este servizo ante a obriga legal que implica a reforma laboral en materia de contratación pública. Concello de Marín, Deputación de Pontevedra e Xunta colaborarán na reforma integral do pabillón deportivo do Colexio Sequelo na Vila Mariñense. A actuación ten un orzamento de 725.000 euros, dos que a Administración Provincial achegará algo máis de 360.000, o 50% do custo total. Vaino facer a través do Plan Máis Provincia. A parroquia de Baión en Vilanova acolleu hoxe o primeiro encontro de discapacidade do Castro. Trátase dunha iniciativa impulsada por este colectivo no que distintas organizacións puxeron en común os seus proxectos e liñas de traballo. A proposta serviu tamén de punto de encontro para os usuarios das entidades con obradoiros, teatro e un xantar de confraternidade. Preto dunha dúcia de centros educativos daránse cita en Salnes Ciencia. A segunda edición desta feira vaise celebrar este domingo na Praza da Peixería de Vilagarcía. Ali a rapazada poderá amosar os seus experimentos e proxectos. Cada centro contará cun espazo propio para poder presentar as súas iniciativas. Este ano o Instituto Anfitrión e o Cotarelo Valledor de Vilaxoán. E Noia acollerá a 12ª edición do Noia Art Fest entre o 30 de xullo e o 2 de agosto. O festival contará con destacados representantes da música folk a nivel internacional como Rebecca Gil ou Kevin Lepenec. Tamén das novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa brutal malleira en Pontevedra. Continúa en estado grave un dos tres mozos que foron acoitelados este martes na pelexa que se produciu na praza de Barcelos en Pontevedra. Hai 4 detidos por esta agresión cunha quinta persoa identificada que os investigadores agardan arrestar próximamente. Dende o Concello explican que esta zona estaba sometida a unha vixilancia especial por parte da Policía Local por ser en un punto de trapicheo de droga. Así as cousas, descartan que haxa bandas organizadas detrás desta pelexa. Continúan ingresados 2 dos 3 mozos que onte foron acoitelados na pelexa que se produciu a media tarde na praza de Barcelos. Un está ingresado en estado grave na unidade de cuidados intensivos do Hospital Montecelo. O outro, que fora trasladado ao Hospital Clínico de Santiago de Compostela, está estable dentro da gravidade. En canto aos agresores, son 4 os arrestados que pasarán a disposición xudicial esta semana. Foron detidos polos axentes na Rúa Aduana cando fuxían de Barcelos, levando aínda un coitelo con restos de sangue. Ademais, os investigadores teñen identificado un quinto agresor que agardan deter próximamente. A alarma creada entre a veciñanza, porque, como digo, foi nun horario onde había moita xente presente, onde acababa de chegar unha excursión con nenos e nenos da escola, e é unha praza moi concurrida. Entón, pois tamén lamentar que se xenerase esa alarma social. Dende o Concello explicaron hoxe que a Policía Local foi a primeira en chegar ao punto da pelexa. Aseguran que esta zona estaba a ser especialmente vixiada polos axentes. A Policía Local de Pontevedra nese momento estaba patrullando pola zona porque se trata dun punto que levábamos xa unha temporada pendientes del,
vigilando e controlando e, polo tanto, por eso se estaba pasando por ali naquel momento. Esta vigilancia especial comezou a principios de ano, mesmo chegaron a realizarse varias denuncias administrativas por consumo e posesión de drogas. De feito, 2 dos detidos onte xa foron arrestados pola Policía Local o pasado 25 de abril. Neste caso, por tráfico de marihuana. Primeiro tes que recoller a información para logo planificar os dispositivos. Entonces, actuouse en varias ocasións con denuncias administrativas, recollendo información e logo planificouse un operativo especial que acabou coa detención destas 2 persoas. Así as cousas, dende a Policía Local consideran que a pelexa de onte, cuxa orixe está a ser investigada pola Policía Nacional, foi un feito illado. Tampouco creen que na cidade existan bandas organizadas. Sí, son grupos de chavales, normalmente, que teñen certa afinidade entre eles e que dan este tipo de problemas, pero non porque teñan unha organización establecida que se dedique a esa actividade. A concelleira de Seguridade Cidadá destacou tamén a coordinación que existe entre as policías local e nacional. Tamén se puxo en valor a colaboración cidadá que onte permitiu localizar agochada nunha xardineira a arma branca que se empregará na agresión. Pola súa banda, dende a subdelegación do Goberno xa anunciaron que a Policía Nacional despregará un dispositivo especial de vixilancia en Barcelos, intensificando a presenza policial. Así as cousas, Abel Losada insistiu en que Pontevedra é unha cidade segura. Non minimizamos nin minusvaloramos o sucedido onte pola tarde na Praza de Barcelos. Polo tanto, o comisario vén de confirmarme que a vista do sucedido onte se vai intensificar a presencia policial e vamos estar en riba da situación. Bueno, a pelexa deste martes tivo o seu eco tamén na política local. O Partido Popular pediu este mediodía a dimisión do alcalde Miguel Anxo Fernández Lores. Acúsano de ser incapaz de xestionar os problemas de seguridade que, segundo aseguran, sufre a cidade. En canto ao Partido Socialista, a formación fixo un chamamento ao sentido común e a buscar un acordo entre as administracións na procura dunha solución. Pola súa banda, os sindicatos policiais reclaman máis medios e efectivos para garantir a seguridade na cidade. Tras a pelexa rexistrada onte na Praza de Barcelos, o posicionamento do Partido Popular é contundente. Hoxe, Rafa Domínguez reclamaba a dimisión do alcalde Miguel Anxo Fernández Lores. Desde el Partido Popular exigimos la inmediata dimisión de Lores como alcalde de Pontevedra. Queremos vivir en una ciudad segura y que nuestros hijos no vean incidentes como los de ayer. Y con Lores sabemos que esto no va a ser posible. Lores ya no dá para máis. Domínguez insistiu en que a súa formación leva tempo alertando dos problemas de seguridade que aseguran se están a dar na cidade. Acusan o goberno local de mirar cara a outro lado. Porque la Pontevedra de Lores es una ciudad cada vez más insegura, donde ya se acuchilla a la gente delante de los niños en el parque por la tarde. Porque la Pontevedra de Lores no se invierte lo suficiente en servicios sociales. Porque mientras toda Pontevedra avisaba de que iba a haber una desgracia, Lores decía que éramos unos alarmistas e unos exagerados. Este pronunciamento do PP foi criticado dende a subdelegación do Goberno. Abel Losada cualificou a actuación de Domínguez de oportunismo e demagoxia. En termos semellantes expresouse o líder do PSOE pontevedrés, Iván Puentes. Quero, polo tanto, criticar o oportunismo e a demagoxia do PP, que convocan a rolda de prensa no lugar para tratar de sacar réditos políticos. Este xeito de facer política paréceme repugnante. Foron uns feitos moi graves ante os que todos os pontevedreses e pontevedresas estamos obviamente preocupados. Pero tampouco debemos caer na tentación contraria, a de alarmar aínda máis a poboación. Hoxe quero condenar tamén rotundamente a reacción de Rafa Domínguez e do seu partido en Pontevedra, que a menos de 24 horas duns feitos tan graves como os que se produciron onte, convoquen unha rolda de prensa no lugar dos feitos. Só ten un nome e non é de política, é Carroña. Tamén valoraron o suceso de onte os sindicatos policiais. Pero o Sindicato Unificado de Policía, Pontevedra non é unha cidade insegura, aínda que lles preocupa o incremento que se está a dar deste tipo de episodios e reclaman máis persoal de seguridade cidadá. Desde el Sindicato Unificado de Policía queremos reivindicar una vez más que nuestra ciudad de Pontevedra no es una ciudad insegura, pero vemos como cada vez puede caminar hacia ello. El índice de criminalidad, de delitos graves, menos graves y riña tumultuaria, en comparación del año 2023 y 2024 había aumentado un 91,7%. Reclamábamos el aumento de personal por un catálogo desfasado desde el 2008. Insisten ademais nunha reclamación histórica, a creación na comisaría pontevedresa
creado unha unidade de prevención e reacción que explican melloraría o control destes puntos negros. De xeito semellante pronunciouse a Confederación Española de Policía, que acusa as administracións de facer oídos xordos. Alfonso Villares dimite como conselleiro do Mar tras unha denuncia por agresión sexual. Villares anunciou esta tarde a súa renuncia ao coñecer que está a ser investigado polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia por un presunto delito de agresión sexual. Na súa comparecencia, o xa exconselleiro insistiu en que os feitos afectan exclusivamente a súa esfera estritamente persoal. Así as cousas, explicou que dá o paso para non danar a institución. Onte mesmo recibín unha notificación do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que me comunica a miña condición de investigado nun proceso xudicial. Trátase dunha situación que ocorreu na miña esfera estritamente personal e que non quero baixo ningún concepto que poida afectar á Xunta de Galicia ou ás institucións autonómicas. Por iso veño de comunicarlle ao presidente da Xunta a miña dimisión como conselleiro do Mar. Con esta dimisión, Villares renuncia á súa condición de aforado para defenderse, dixo, como un cidadán normal e insistiu na súa inocencia. Villares ocupa o cargo de conselleiro dende o 2023, cando saltou a política autonómica despois de 16 anos como alcalde de Cervo, na provincia de Lugo. Son absolutamente inocente da denuncia que se formula contra min e quero centrar todas as miñas forzas en defenderme onde corresponde, que é no ámbito xudicial. Dou este paso porque quero comparecer ante a xustiza como calquera outro cidadán. Renuncio á miña condición de aforado, para que non supoña ningunha diferencia a nivel de procedimento xudicial, nin tampouco poida utilizarse para proxectar ningún tipo de sombra sobre a miña inocencia. Pouco despois de que Alfonso Villares anunciara a súa dimisión, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, nomeaba a Marta Villaverde Acuña como nova conselleira do Mar. Ata o de agora, Villaverde era directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro. Está previsto que tome posesión mañá ás 9:30 da mañá no Pazo de Raxoi. En nota de prensa, Rueda tamén agradeceu o traballo e a dedicación de Alfonso Villares e desexou a pronta resolución da súa situación. Cambiamos de asunto, veámoslo tamén en titulares. O alcalde da Pobra vai se reunir este xoves coas traballadoras do Servizo de Conciliación para explicarlles as causas que impiden a renovación do seu contrato. O Concello sacou a licitación ese contrato para prestar este servizo ante a obriga legal que implica a reforma laboral en materia de contratación pública. Aínda que son conscientes e comprenden o malestar das traballadoras do Servizo de Conciliación, dende o Concello da Pobra explicaron que non lles quedou máis remedio que licitar o contrato. Trátase dunha obriga legal, posto que a actual normativa en materia laboral impide seguir encadeando contratos temporais dun servizo que se presta de maneira continuada. Ademais, as prazas das monitoras non aparecen recollidas na actual RPT e a taxa de reposición non permite a súa contratación. Porque a última reforma laboral, digamos que nos impide facer contratos laborais de forma continuada para poder cubrir, digamos, un servizo permanente e continuado, non? Como neste caso pasaría co Servicio de Conciliación, cas monitoras de tempo libre. O sea, as monitoras de tempo libre teñen contratos temporais. E como decía, a partir da última reforma laboral, pois non podemos estar facendo de forma continuada eses contratos temporais. Hai outras razóns tamén que hai que ter en conta, como que non están eses postos non están regulados na RPT, na regulación de postos de traballo do Concello. Non están aí contemplados. E ainda por encima, ainda habría unha terceira razón, que ainda que estuveran, digamos, na RPT, pois, en este caso, a taxa de reposición nos impediría tamén contratalas. O sea que son tres factores que son imposibles de deixar de lado neste caso. Eu, en caso de que quixéramos que continuaran con estes contratos temporais, pois sería un contrato en fraude de lei. Evidentemente, o Concello non pode facer contratos deste tipo.
Con respecto ás acusacións de opacidade e falla de transparencia vertidas polas monitoras, o alcalde aclarou que en ningún momento houbo vontade de ocultar información. A este respecto, está prevista unha reunión para mañá mesmo na que se lle explicarán as causas que impiden a renovación do contrato. Elas solicitaron unha reunión este venres pasado, non, o anterior, o luns mismo, dixeron que non lle respondíamos, apenas si fora capaz de ver o escrito, ese mismo luns as convocamos, non, o martes as convocamos para o xoves pasado, que elas pois dixeron que non podían acudir, entonces, bueno, pois eu empracinas precisamente para este xoves, non? Que é cando está aquí, ademais, o xurídico, lle pode dar unha explicación máis pormenorizada do que realmente pasa. Concello de Marín, Deputación de Pontevedra e Xunta colaborarán na reforma integral do pabillón deportivo do Colexio Sequelo na vila mariñense. A actuación ten un orzamento de 725.000 euros, dos que a Administración provincial vai a chegar algo máis de 360.000, o 50% do custo total. Vai facer a través do Plan Máis Provincia. A reforma integral do pabillón deportivo do Colexio Sequelo en Marín suporá un investimento de 725.000 euros. Desta contía, a Deputación de Pontevedra chega ao 50% a través do Plan Máis Provincia, froito dunha colaboración a tres bandas entre a Administración provincial, o Concello e a Xunta de Galicia. Vamos a tratar de mellorar cunha obra importante, unha obra de máis de 700.000 euros, donde tratemos de mellorar a cuberta, toda a fachada con aislamento para tratar, en definitiva, de facer este pabillón moito máis agradable ao seu uso e que non teña os inconvintes que moitas veces ao longo do inverno pois nos atopamos aquí. O proxecto consiste na substitución da cuberta e renovación das fachadas para mellorar o illamento e a eficiencia enerxética. Está prevista a renovación das carpinterías e vidros no inmoble, así como a instalación de bombas de calor con enerxía renovable e a renovación das instalacións eléctricas para afondar na sustentabilidade do mesmo. Tamén se intervirá na contornado o pabillón para mellorar a accesibilidade. Un proxecto no que se contempla, como xa dixo a alcaldesa, temas de accesibilidade, temas de eficiencia enerxética e incluso creo que temas de digitalización, o cual foi un proxecto completo e un proxecto moi valorado polos técnicos da Xunta de Galicia e por iso acadou o 50% do seu orzamento. A reforma do pabillón do Sequelo non é o único proxecto no que a Deputación colabora co Concello. A través dos plans de cooperación está previsto o investimento este ano no municipio dun total de 2,4 millóns de euros, destacando máis d'1 millón de euros do plan extra para a humanización da rúa Tiro Naval Janer. É moi doado cando ao outro lado te atopas unha alcaldesa como María Ramallo, que os proxectos que plantexa son de sentido común, de necesidade, que cando concurre con outras da provincia ou incluso de Galicia obtén moita puntuación e logo desde sempre a predisposición a colaborar. En materia deportiva, a Deputación destinou dende o 2023 case 1,2 millóns de euros a actuacións no Concello de Marín. Destaca, entre outras, a reforma do pabillón da Cañota, recentemente inaugurado. E a Deputación de Pontevedra destinará 95.000 euros a eliminar a fosa séptica de Silvoso en Meis e construir ali unha nova estación de bombeo de augas residuais. O proxecto contempla tamén a súa conexión á rede de saneamento. O Goberno provincial vai financiar íntegramente esta actuación a través do Plan Máis Provincia. Os veciños de aquí saben que aquí hai malos cheiros, que aquí hai filtracións e que era unha obra que se precisaba realizar. A verdade é que nós efectivamente apostamos este goberno pola Axenda 2030, por ter un concello que coide o medio ambiente e isto era un problema que había que solventar, que xa habría seguramente que solventar fai moitos anos e por fin agora o vamos a facer. A veces as de Aldesa, as obras as que van por debaixo non se notan, ni as valora a xente, valoramos os asfaltados, o adoquinado, unha casa cultura, un pabellón, pero estas son moi necesarias. Mañán é o Día Internacional do Medio Ambiente e obras como estas nos fan mellorar medioambientalmente. E
E o alcalde de Boiro valora de xeito moi positivo a xuntanza co presidente da Deputación da Coruña, o que lle presentaron o proxecto definitivo de construción do novo vial entre o Saltiño e Verres. Segundo o rexedor, trátase dunha actuación importante que pasará dos 2 millóns de euros, financiada ao 100% polo organismo provincial. Servirá para desconxestionar o tráfico no centro urbano, ademais de mellorar a conexión entre as parroquias de Cabo de Cruz e Abanqueiro. A Deputación da Coruña financiará íntegramente o proxecto de construción do novo vial que unirá o Saltiño e Verres e que permitirá desconxestionar o tráfico no núcleo urbano e mellorar tamén a conexión entre as parroquias de Cabo de Cruz e Abanqueiro. O proxecto, que o alcalde Xosé Ramón Romero agarda poida ser unha realidade xa antes do fin do presente mandato, ascendería a uns 2 millóns de euros. Puxemos encima da mesa o proxecto definitivo que xa ten varios permisos sectoriais aprobados. Estamos seguindo os trámites ordinarios e é un novo vial que vai a conectar a DP 1106 ca 1107 desde o Saltiño hasta Verres, a carretera que ven de Cabo de Cruz a Boiro e a carretera que vai dende Boiro a Banqueiro, e este novo vial que ten 950 metros pois vai a servir para desconxestionar o núcleo urbano de Boiro, non todo o tráfico pesado que ven da zona portuaria de Cabo de Cruz e tamén os veciños e veciñas que veñen de Cabo de Cruz que van dirección Rianxo, dirección Padrón ou dirección Santiago, pois teñen unha alternativa nova para non vir ao centro urbano. Eso vaise notar no tráfico diario que temos no centro urbano e, de feito, é unha obra moi demandada polos veciños e veciñas de Boiro, unha obra que empezamos a traballar alá no ano 2019 recén chegados e que agora está vendo xa a luz ao final do túnel, non? Eu creo que é unha obra importante e unha obra que vamos a intentar que estea iniciada antes da final desta legislatura. A actuación, un tramo de 1 kilómetro de longitude aproximadamente, contempla unha plataforma de 14 metros de ancho, con 2 carrís de 3 metros e medio, arcéns laterais d'1 metro a cada lado, un carril bici de 2 metros e medio e unha mediana central con alumeado público. E saiban tamén que o Concello da Pobra saca a licitación un dos 4 postos que aínda quedan dispoñibles no mercado, o número 10. Dende o Concello entenden que se trata dunha oportunidade única para que unha nova empresa ou emprendedor se asente nun espazo xa consolidado cunha clientela fiel e cunha rede de praceiros con gran experiencia. Tal e como se expón no prego de prescripcións técnicas, o posto 10 atópase en perfecto estado, dispoñendo de todos os equipos necesarios para acoller un novo punto de venda de alimentación ao por menor, con lavadoiro, expositor e zona de nedeiras, mostrador e tomas de auga e luz. O stand ten unha superficie de algo máis duns 20 metros cadrados. En canto á duración, a concesión sería de 2 anos cun orzamento de base de licitación de algo máis de 3.000 euros. Meis volverá a amosar a súa cara máis solidaria no Solifesti, o festival que chega xa a súa 7ª edición, centrándose este ano na parte medioambiental. Vémolo despois da publicidade. Aquí estamos de volta nas novas en Canal Rías Baixas. A parroquia de Baión en Vilanova colleu hoxe o primeiro encontro de discapacidade do Castro. Trátase dunha iniciativa impulsada por este colectivo no que distintas organizacións puxeron en común os seus proxectos e liñas de traballo. A proposta serviu tamén de punto de encontro para os usuarios das entidades con obradoiros, teatro e un xantar de confraternidade. A Asociación Cultural O Castro organizou en Baión, no Concello de Vilanova, unha xornada centrada nas persoas con discapacidade funcional. Trátase dunha primeira xuntanza na que se deron cita distintos colectivos chegados dende diferentes puntos. Na inauguración desta iniciativa, dende a entidade anfitrioa, puxeron en valor o seu grupo de voluntariado que traballa con persoas maiores ou con discapacidade e que foi creado no 2015. Agora vamos facer o 10º aniversario da creación da unidade de voluntariado de atención a persoas maiores con discapacidade. Entón, pues a partir de aí temos por un lado o grupo de maiores que están aquí, que temos aproximadamente 50 persoas todas as tardes, e logo temos pois o grupo de con eles,
que veñan aquí todos os mércores á tarde. Con eles, precisamente, foi unha das entidades que participou hoxe nesta xuntanza xunto con Amigos, Ámbar, Bata ou Amenceras Paz, entre outras. Un encontro que, máis alá da parte lúdica, serviu para poñer en común os proxectos e liñas de traballo que se están a desenvolver en asociacións centradas nas persoas con diversidade funcional. O noso desexo hoxe é aprender dos que sabedes, aproveitar as sinerxias de todos, porque creo que navegamos nun mar donde os barcos moitas veces tropezan na mesma ola e no mesmo acantilado, e ao mellor algún foi capaz de esquivala, e queremos que nos conten como esquivar as olas e comentalo entre todos vós. Ao encontro asistiu a directora xeral de Persoas con Discapacidade da Xunta. Begoña Beijón apuntou que eventos como este serven para reflexionar sobre o feito e os retos que aínda quedan por diante. Creo que non debemos caer en ningún caso na autocomplacencia nin conformarnos, porque aínda nos queda moitísimo por facer. Temos aínda por diante retos, temos que conseguir que esta sociedade, que este mundo sexa accesible para todas as persoas, temos que conseguir que todas as persoas teñan as mesmas oportunidades, teñan a discapacidade que teñan e, por suposto, temos que conseguir que ninguén se quede atrás. E por eso, para a Xunta é fundamental traballar da man das entidades sociais. A xornada incluíu tamén unha mostra, obradoiros, teatro e un xantar de confraternidade. Cruz Vermella celebrou hoxe o cuarto de século que se cumpre dende a posta en marcha do seu plan de emprego. As cifras avalan o seu éxito á hora de mellorar as posibilidades de inserción laboral de colectivos en risco de exclusión social. Dende o ano 2000, en Galicia, atenderon 66.000 usuarios. Xa son 30.000 as persoas capacitadas. Contan con 78.000 empresas colaboradoras e a través do plan asináronse 18.000 contratos. Actualmente a entidade conta con 65 profesionais traballando nesta iniciativa en todo o territorio galego, os que hai que sumar 150 persoas voluntarias. Para as persoas que no ano 2024 participaron neste plan de emprego, a inserción laboral foi dun 70,5% en Galicia. Na provincia de Pontevedra roldou o 64%. Naquel 2000, hai 25 anos, Cruz Vermella Española decidiu dar un paso máis na inclusión social, sumando o acceso ao mundo laboral como un dos piares fundamentais para a integración plena das persoas na sociedade. Así, o plan de emprego de Cruz Vermella non só logrou mellorar a empregabilidade das persoas ás que atendemos desde cada territorio, senón tamén contribuíu a afianzar compromisos e a cambiar vidas sen deixar a ninguén atrás. Cambiamos de asunto, chega a Boiro unha nova edición da Noite Aberta. A actividade será xa este vindeiro sábado. Ese día as tendas abrirán ata as 10 da noite con descontos, animación e sorteos de agasallos entre a clientela. Esta mañá presentábase na sede da Asociación Boirense de Empresas unha nova edición de Noite Aberta, unha iniciativa comercial na que este ano tomarán parte un total de 30 establecementos comerciais que ofrecerán descontos especiais durante todo o día. Estarán abertos cun horario especial ata as 10 da noite e visiblemente identificados. Este sábado 8 de xuño celébrase en Boiro a Noite Aberta, onde participan máis de 30 negocios e dos que van a ter un horario especial, van a estar abertos hasta as 10 da noite, estarán señalizados cunha bandeirola rosa para estar identificados. E, ademais, pois, de facer descontos que van a ser moi atractivos, pois tamén van a facer algún tipo de actividades ou dar algún tipo de degustación. Dende o Concello, que colabora con esta iniciativa, destacaron a importancia de apoiar ao pequeno comercio e fomentar así espazos de encontro que dinamicen as rúas da vila. Unha noite aberta especial, como ben acaba de dicir o seu presidente, porque eles poñen moitísimos recursos en riba da mesa para que a xente se anime a vir a mercar ao noso Concello, pois que esas compras teñan polo menos pois, unha pequeniña recompensa de diferente forma, ben sea unhas palas, unha botella ou o que che toque na famosa xa ruleta da ave. Nos, como sempre, colaboramos cunha actuación musical itinerante pola rúa que é o que creemos que lle dá un pouco de valor engadido a todo isto que fan dende a AVE.
A ruleta de premios que se situará na Rúa Santos Mieites volverá a estar moi presente ese día. Alí os clientes poderán acudir cos tickets de compra dos negocios adheridos á campaña e obter regalos directos. Tamén haberá outras actividades paralelas, con animación de rúa, obradoiros, tren infantil, flocos de millo e tamén actuacións musicais. A xornada completarase tamén cunha nova edición de Labores na Rúa, coas ganchilleiras do San Ramón, e contarase cun posto informativo da Asociación Barbantea, reforzando así o enfoque inclusivo e social do evento. Preto dunha dúcia de centros educativos daranse cita en Salnés Ciencia. A segunda edición desta feira vaise celebrar este domingo na Praza da Peixería de Vilagarcía. Ali a rapazada poderá amosar os seus experimentos e proxectos. Cada centro contará cun espazo propio para poder presentar as súas iniciativas. Este ano o Instituto Anfitrión e o Cotarelo Valledor de Vilaxoán. No Instituto de Vilaxoán levan meses agardando polo gran día. Este domingo o seu centro será o anfitrión da segunda edición de Salnés Ciencia, unha feira onde a rapazada poderá amosar os seus experimentos e proxectos. Levamos desde o primeiro trimestre preparando pois todos os martes pola tarde, unha hora, pois preparando o que vai ser para a feira de final de curso. Pois xogos matemáticos, cociña solar, cociña molecular e moitas outras actividades. Ti ali traballas un pouco no que máis controlas, tamén podes desplazarte un pouco por outros postos para ver os dos demais. Mais que nada o teu traballo sempre será axudar aos teus compañeiros e explicarlle a xente que está interesada no teu posto. O Cotarelo Valledor colle este ano testemuño dun evento que naceu ano pasado en Cambados e no que van participar desta volta 11 centros da comarca. Participan diversos centros da contorna, pois de Vilagarcía 3, tamén participan de outros sitios, pois como Cambados, tamén participa o CPI de Portas, hai tanto centros de secundaria como centros de primaria e hai proxectos moi variados, todos relacionados coas ciencias. No caso do Instituto Vilaxonés, a rapazada presentará proxectos do máis variado, entre eles salienta unha proposta de cociña molecular. A cociña molecular é facer unhas boliñas como as sorbis das piscinas de auga con comida. É dicir, triturar comida e co seu zume botalo nuns produtos como ácidos, formanse esas boliñas, as cales despois póndense comer. Na feira van facer unha demostración en directo, como tamén tentarán preparar algún alimento a través das cociñas solares que están a desenvolver na clase de tecnoloxía. Cogemos un cartón de grandes dimensiones e hai que doblarlo e cortarlo de formas determinadas. Cóllense tipo latas, córtanse, píntense de negro e se pegan a botes de cristal. Logo pódese meter no cartón que está recubierto de papel albal e como que se cerra e aí pódese calentar a comida. Un proxecto que, máis alá da parte tecnolóxica, supón que o alumnado afonde noutras materias. Se traballan moitas cousas como de onde ven o sol, de onde está en verán, onde está en inverno, o sol alto en verán, o sol baixo en inverno, os alimentos que se poden empregar, a sostibilidade de reutilización de materiais, cantidade de cousas que son moi transversais e, sobre todo, ao final de curso hai unha experiencia que comer nada máis que ca enerxía do sol. Pero a proposta deste grupo inclúe tamén unha parte máis lúdica con distintos xogos nas que as matemáticas son a clave. Por aquí hai como unha especie de círculo que tiene unos agujeros y hay estas cosas que tienen unos números y tú vas pescando así y cuando se termine el tiempo lo sumas hasta que te dé el número que te aparece aquí cuando le das. E como eles, todos os centros levarán as súas propostas que van ser expostas na Praza da Peixería durante toda a mañá do domingo. Meis, volveramos a la súa cara máis solidaria no Solifesti. O festival chega xa a súa 7ª edición, centrándose este ano nas reivindicacións en defensa do medio ambiente. A recadación irá destinada ao colectivo ecoloxista do Salnés e a Limpa Arousa. Ademais, unha parte vaise destinar ao Banco de Alimentos de Meis. Ao mesmo tempo, o público poderá chegarse con alimentos non perecedoiros para facer doazóns. O Solifesti está organizado polo CPI do Mosteiro. Na parte musical, este venres, dende as
ás 5 haberá propostas de todo tipo no campo da Feira do Mosteiro. Ademais da participación de varios grupos do centro e do CRA de Meis, na cita tamén colaboran a banda Escola de Música Cultural de Meis, a banda da Bertula, Rompe Calaveras, Totem e Rock and Prol. A xornada inclúe ao mesmo tempo obradoiros de concienciación ambiental. Este ano vamos ir pola parte ambiental, despois Camilo explicará aquí que son as asociacións. A recadación vai ir destinada ao colectivo ecoloxista do Salnés, a Limparousa e despois, como os últimos anos, tamén ao Banco de Alimentos de Meis. Nese mesmo día tamén a xente pode ter o que son alimentos non perecedeiros. E despois vai haber o que son as actuacións como de costumbre dos colexios. E o dos obradoiros de educación ambiental, bueno, son pequenos talleres que organizamos porque decidimos, o que tamén se fixe outros anos, ainda que tuvera menos presenza, que non sea un día unha actividade puntual, non que está ben, sino que sea pues, o momento onde mostremos as actividades que facemos no centro, non? Entón levamos unha temporada organizando algúns obradoiros específicos relacionados con temas ambientais, con residuos, con biodiversidade, etc. E ese día pues, o alumnado estará presente na praza de 5 a 6:30 antes do tema da música explicando o que están facendo, non? Falando de colexios, o Ceipo Grupo de Ribeira celebrou o seu 75 aniversario cun acto aberto a toda a comunidade educativa. Ademais de alumnado, familias e mestres, contou coa asistencia de antigos profesionais que exerceron o labor docente no centro, entre eles dous dos seus últimos directores, Pedro Rovira e Anxo Corbelle. Tras os discursos, aos que tamén se sumou o alcalde de Ribeira, Luis Pérez Barral, o alumnado plantou unha árbore no horto escolar en lembranza desta data e descubriuse unha placa conmemorativa deste 75 aniversario. O grupo de cantareiras do colexio foi o encargado de poñer a nota musical a esta xornada que rematou cun petisco para os asistentes. Noia acollerá a 12ª edición do Noia Art Fest entre o 30 de xullo e o 2 de agosto. O festival contará con destacados representantes da música folk a nivel internacional como Rebecca Hill ou Kevin Lepenec. Un ano máis e xa van 12, o son das arpas volverá a encher cada recuncho da vila de Noia. Dende o 30 de xullo desenvolverase unha nova edición do Noia Harp Fest, unha cita consagrada xa a nivel mundial. Un festival que está considerado un dos 3-4 mellores do mundo e para iso sempre se necesita unha parte económica importante. Sei que eles fan maravillas co que teñen, porque estiran a los colaboradores del colaborador que conozco a non sei quen, por eso o agradecemento sempre a Nalgures e a Rodrigo. O programa inclúe concertos a cargo de destacados músicos galegos como Alba Barreiro ou Fernando Raña, mesturados con arpistas de referencia internacional, entre eles Kevin Lepenec ou Jofre Brito. Kevin Lepenec, un artista bretón de Brest, ele novo pero ten unha longa xa carreira, gañador de moitos premios, o Premio de Lorient, do Dutch Harp Festival. Continuaremos o venres, ademais de cun concerto de Aeda, que explicará Rodrigo no Coliseo de novo con Jofre Brito dende Colombia, un home que trae unha proposta moi atractiva da música llanera, moi espectacular e xa coñecido en todo o mundo. Os 4 días de programación oficial hai que engadir o concerto da Real Filarmonía do día 7 de agosto na gala de entrega do Premio de Composición Portus Apostoli. Ven a tocar a Real Filarmonía e ven a facer a estrela mundial de dúas obras. Unha primeira que foi a ganadora do terceiro Premio de Composición Portus Apostoli, un premio internacional que ten convocado o Noia Harp Fest e o está facendo os últimos anos, cada vez con máis valoración. A cita conta co apoio da Xunta a través de Turismo de Galicia nunha clara aposta por estes festivais en pequeno formato que contribúen a consolidar a oferta de turismo cultural en toda a comunidade. E de agradecer a colaboración da Axencia Galega de Turismo representada a través do director Merelles e tamén queremos agradecerlle esa colaboración tanto no aspecto organizativo como no económico para que poida ser unha realidade ano tras ano. Ademais de poñer en valor a música e este instrumento e os intérpretes pon en valor tamén unha das vilas con unha trayectoria turística moi importante. O festival se ven a engadirse a esa oferta de verán que ten a vila, non só no eido de
do que son os recursos naturais, as praias ou mesmo a gastronomía, senón unha aposta, como dicía o concelleiro, polo turismo cultural. Precisamente a elección dos escenarios contribúe a dar a coñecer o rico patrimonio da vila, con concertos programados nas igrexas de Santa María Nova e San Francisco, a Praza do Tapal, o Coliseo Noela ou o claustro da Casa do Concello. Máis propostas, a Praza de Rafael Dieste de Rianxo será escenario este vindeiro venres ás 6 da tarde da 9ª edición do concerto No Bico un Cantar, unha iniciativa organizada polo Consello da Cultura Galega en colaboración coas Consellerías de Educación e de Cultura. Ese día xuntarase en Rianxo a máis de 500 rapaces e rapazas de conservatorios profesionais de música de toda Galicia, así como tamén unha nutrida representación das escolas de música da zona. Sen dúbida será un concerto único que servirá ademais para homenaxear a Castelao cando se celebra o 75 aniversario do seu falecemento. E antes de marchar un apuntamento deportivo, vou ir a coller este vindeiro domingo a 5ª edición do Cross Atletismo Barbantia. No evento organizado pola Sociedade Deportiva Barbantia Roda, agárdase unha participación do redor dun 100 de atletas. Despois de varios anos en organizala, a Sociedade Deportiva Barbantia Roda volve a retomar o Cross de Atletismo Barbantia, que chega este ano a súa 5ª edición. Ademais da carreira absoluta, incluiránse outras categorías menores, con distancias acordes a cada unha das idades. A cita será este vindeiro domingo a partir das 10 da mañá, con saída e meta nas inmediacións do CEIP Cespón. A saída van a ser primeiro as categorías infantiles, ás 10 da mañá, e sobre as 11 máis ou menos calculamos que poida salir a categoría senior, que é a que vai a completar os 9 kilómetros. As categorías dos infantiles empezan de 4 anos hasta os 17 anos. Hai as categorías que recordábamos naqueles anos, era a Ideafis de 4 a 5, Asteris de 6 a 8, Obelis de 9 a 11, Panoramis de 12 a 15 e Carabela de 16 a 17 anos. Dende o Concello destacaron a implicación do club por retomar esta proba, despois de anos sen disputarse. Unha actividade atractiva que se suma ás numerosas probas deportivas previstas para esta fin de semana na localidade. Transcurre por un entorno moi bonito, como ben dixo tamén antes Manolo, e animar a toda a veciñanza, os corredores que queiran participar, os participantes que teñen hasta o último día para anotarse, e non solamente eso, Boiro, este fin de semana vamos a ter moitísima actividade onde animamos a todos os veciños que sean de Boiro e os de fora de Boiro, evidentemente, de toda a comarca do Barbanza e de fora do Barbanza, que se acerquen a Boiro porque vai a ser, eu creo que o epicentro do deporte, e non solamente do deporte, temos actividades culturales tamén. Dende a organización agardan unha participación superior aos 100 atletas, xa que, ademais das inscripcións vía online, darán a posibilidade de anotarse o mesmo día da proba, ata media hora antes do comezo. Pois así rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre, graciñas por estaren aí.